As forzas da orde investigan a aparición dun cadáver encadeado e mergullado na auga no porto de Ribeira. Trátase dun home duns 40 anos, veciño do municipio. O corpo descubriuno un particular á primeira hora desta mañá. A vítima portaba a súa documentación un teléfono móvil, que os investigadores analizarán en busca de probas. Todas as hipóteses están abertas nestes momentos, dende unha morte voluntaria ata un posible axuste de contas. Aí sobre as 7 algo da mañán nos chaman os nosos vigilantes, os guardapescas da nosa cofradía, bueno, que había un dispositivo aquí que a policía aquí no muelle, e veixamos, vimos que hai unha persona que está enganchada nunha escaleira e que tristemente está fallecida. Non sabemos o que pudo suceder, a verdad que vese, sí que está enganchado por unha man cunha cadena, e, aí agora a xente, os científicos e os policía pois están mirando, sabes que está a xueza para levantar o cadáver e eles mesmos se mirarán a ver que foi o que pudo pasar, non? Boas tardes, martes 14 de abril, benvidos ao Galicia Noticias. Hai novidades no caso de Enrique Bolívar, o home de 82 anos, desaparecido en Abadín, na provincia de Lugo, en 2023. A Garda Civil investiga o presunto autor da súa morte. Este mediodía trasladárono ao lugar dos feitos para reconstruir o crime. O sospeitoso é un home que xa se atopa ingresado no cárcere de Bonxe por outras causas. Os investigadores creen que atropelou a Enrique, o meteu no maleteiro do coche e despois lle prendeu lume, acabando coa súa vida. Na Coruña chega a fase das testemuñas no xuízo contra o loteiro acusado de quedar cunha primitiva premiada con 4,7 millóns e o seu irmán. Hoxe comezamos a escoitar relatos de aspirantes a cobrar un premio que o loteiro lles asegurara, segundo eles, que xa estaba liquidado. Este home que van ver, que parece evidente que non está nas mellores condicións, pretendía subir a un taxi esta fin de semana en Vigo. Unha imaxe que evidencia a preocupación no sector pola vaga de incidentes que están a padecer nos últimos 15 días, atracos violentos incluídos. A última compañeira que foi quen recibiu esa desgraciada incidencia, pois unha navallada así, sufriu un corte, unha lesión na cara, non? Xa non sei como tratar este tema, porque me parece horripilante que teñamos que estar sufrindo este clase de agresións en pleno siglo XXI. En Cangas, os veciños de Vilariño, na parroquia de Oío, están moi preocupados por isto. Din que teñen unha auténtica praga de ratas que colonizaron o río e transitan libremente polas inmediacións preto das súas casas e de locais de hostalería. As imaxes que tomamos esta mañá non deixan lugar a dúbidas. Son ratos así de grandes, e agora hai unha colonia aquí, e andan por todo o río, claro, hasta se tiran agua e todo. Muita rata, vosotros se poner ali e esperar um pouquinho e passa muita. Não é uma, duas ratas, é muita rata. Há que limpiar. O nido de ratas que hai ali abaixo no río, como deixamos algunha ventana aberta e non estemos na habitación, cólanse para dentro da casa. Primeira parada do Galicia Noticias en Ribeira, onde esta mañá apareceu o cadáver dun home atado con cadeas e enganchado a unhas escaleiras do Peirao. Nuria, todas as hipóteses están abertas polo momento. Sí, Raúl, polo momento trabállase con todas as hipóteses, tanto a da posible morte violenta, un posible axuste de contas, como a dunha morte voluntaria, un suicidio. O falecido era un home duns 40 anos, natural de Ribeira, se ven hai un tempo vivía no Porto do Son. O seu corpo apareceu nunha das escaleiriñas que ven ás miñas costas, unha das escaleiriñas que dan acceso aos barcos aquí neste Porto de Ribeira. Estaba cadeado precisamente a un dos chanzos e os bombeiros tiveron que usar unha cizalla para poder cortar esa cadea e poder rescatar o seu corpo. Será a investigación da Policía Nacional a que determine as causas a partir dos informes forenses. Está desta hora precisamente no Imelga o seu corpo e tamén das probas recabadas in situ, ese teléfono móvil do falecido, tamén as probas, as grabacións da zona portuaria. Será a Policía Nacional a que determine que foi o que aconteceu.
A voz da alarma deuna ao redor das 7 da mañá un home que vive neste barco amarrado carón da escaleira onde estaba atado o cadáver. De feito, inicialmente pensouse que el era a vítima. A casualidade que para un listo tiña que facer unha revisión médica que ten un brazo un cabestrillo. E claro, ao principio pensábamos todos que podía ser el, xa que vivía aí en ese barco, pois que podía ser o que tropezara ou caera ou por calquera circunstancia, non? Pero ao final foi el quen dou a voz da alarma que había unha persona fallecida. Aí sobre as 7 algo da mañán nos chaman os nosos vigilantes, os guardapescas da nosa cofradía, bueno, que había un dispositivo aquí que a policía aquí no muelle, e veixamos, e, bueno, vimos que hai unha persona que está enganchada nunha escaleira e que tristemente está fallecida, non? A bordo dunha embarcación de salvamento marítimo, os bombeiros de Ribeira cortaron cunha cizalla as cadeas que amarraban o cadáver á escaleira para poder liberalo e trasladalo a Topeirao. Un irmán da vítima identificouno. Trátase dun mariñeiro da vila de entre 30 e 40 anos que residía en Porto do Son. Mariñeiro, foi mariñeiro toda a vida. Non sabemos o que pudo suceder. A verdad que vese sí que está enganchado por unha man cunha cadena. E, bueno, aí agora a xente, os científicos e os policía, pois están mirando, sabes que está veo a xueza para levantar o cadáver e eles mesmos se mirarán a ver que foi o que pudo pasar, non? No momento non sabemos nada. Todas as hipóteses están abertas, malia que o corpo non presentaba sinais de violencia. Unha vez que o xuíz decretou o levantamento do cadáver, procedeuse o seu traslado para practicarlle a autopsia que determinará as causas da morte. A Garda Civil cree que o octoxenario de Abadín Enrique Bolívar morreu atropelado e investiga un veciño como presunto autor do crime. Cumpre cadea por outros delictos e hoxe participou nunha reconstrucción dos feitos. Sospeitan que meteu o corpo no maleteiro do coche para desfacerse del antes de queimar o vehículo e eliminar as probas. O misterio da desaparición en Abadín de Enrique Bolívar está máis preto de resolverse. O xulgado de Mondoñedo levantou o segredo das actuacións 2 anos e medio despois e a Garda Civil comunicoulle o único sospeitoso que é investigado por un presunto homicidio e un veciño co que tiña unha estreita relación que actualmente cumpre condena en Bonxe por outros delitos. Negou calquera implicación no suceso e foi trasladado a Ribadeo e a parroquia de Quende para a reconstrucción dos feitos. Cren que atropelou a ancián e meteu o corpo no maleteiro do coche para desfacerse del. O vehículo apareceu calcinado en Ribadeo nunha gasolineira abandonada. No interior acharon pezas dun reloxo propiedade da vítima. O coche presentaba danos compatibles cun atropelo, un faro estragado e a tapa golpeada. Ademais, un veciño gravouno falando do suceso, dixo que non pagaba a pena buscar o octoxenario e afirmou que o matara. Preto do seu domicilio aparecía o bastón roto do ancián. Para nosotros é un avance importante porque levábamos tempo xa esperando por isto e saber algo que pasou co noso familiar e máis encontrar o culpable. Bueno, desde o principio, a verdade que a familia suspeitamos dele, polo feito de queimar o coche e de que era un veciño aquí cercano e todo relacionábamos todo isto. Non viñera as búsquedas. Cando é un pueblo pequeniño todos nos conocemos, entonces para nosotros era claro. Vamos unha temporada complicada a familia inteira, la verdad. Complicado porque ao final aquí conocémonos todos, é unha situación bastante dura. Enrique Bolívar tiña 82 anos cando desapareceu da aldea de Fontepresa. Foi tomar café a casa dunha veciña a poucos metros da súa casa e nunca regresou. Decenas de voluntarios, veciños, familiares e medios oficiais buscárono durante semanas sen éxito. Malia que non apareceu o cadáver, a familia e a Garda Civil sempre sospeitaron dunha morte violenta. Xa está traballando nos Peares o robot subacuático que se incorporou aos labores de busca do mozo Juan Víctor, desaparecido hai 15 días en augas do Miño en emborcar o seu caiac. Trátase dun dispositivo especial que pode traballar a máis profundidade dos que se empregaron ata o de agora. As augas do Miño, preto do encoro dos Peares, onde desapareceu o rapaz, teñen moita profundidade e moita vexetación que dificulta a visibilidade, polo que os mergulladores non poden descender máis dos 30 metros. A familia confía esperanzada en que este aparello permita a localización deste rapaz de 19 anos que desapareceu o 30 de marzo pasado ao emborcar o caiac hinchable no que ía por un golpe de vento. O acusado de matar a súa irmá nunha casa do barrio vigués de Lavadores seguirá en prisión provisional no cárcere da Lama. Dende o centro penitenciario solicitaron a súa escarceración
pola enfermidade terminal e psiquiátrica que padece. Con todo, a entidade dependente da Xunta que xestiona a súa tutela, a Funga, non logrou polo momento atopar un centro que o acepte. O crime tivo lugar en abril de 2024. A vítima acudiu a visitalo á casa cando foi asasinada a coiteladas. O fiscal considera o home autor dun delito de asasinato co agravante de parentesco, pero tamén considera que nos momentos dos feitos sufría unha alteración psíquica, polo que pide a libre absolución e o seu internamento por 20 anos. E a Garda Civil investiga dúas menores de Carballo que supostamente instigaron outro a que agredise un rapaz. Tamén gravaron presuntamente o ataque e subiron as imaxes á rede a través dunha aplicación móvil. Sucedeu en marzo, a saída dun centro educativo desa localidade. O suposto autor dos golpes é inimputable penalmente porque é menor de 14 anos. Tras a identificación dos implicados na agresión, abriuse investigación contra as dúas menores como presuntas coautoras dun delicto de lesións e outro de trato degradante. Máis intentos de estafas no rural. Agora en Vilaboa, na provincia de Pontevedra, os caloteiros chaman por teléfono pedindo cartos para remitir unha suposta notificación municipal. Vémolo de seguida no Galicia Noticias. Son membros dun grupo criminal que ía atracar un banco en Vigo, na zona de Balaídos. Levaban en riba armas de fogo, armas brancas e bridas para atar os empregados da entidade. Prenderon os axentes da Policía Nacional nunha operación conxunta coa Garda Civil. Eran 3 delincuentes e estaban xa a escasos metros da sucursal bancaria. Nun asalto anterior no Porriño, conseguiran un botín de 138.000 euros. Hai moita preocupación entre os taxistas de Vigo pola vaga de atracos que están a padecer. Mesmo unha das conductoras sufriu unha navallada superficial. O atracador din que é un vello coñecido das forzas da orde que está totalmente identificado. Os taxistas chegaron a deseñar un protocolo de autoprotección para escoltárense entre eles cando fan servizos sensibles. O home que ven pretendía subir a un taxi a madrugada do sábado pasado. É unha das situacións extremas que viven os taxistas de Vigo cada semana, pero agora están moi preocupados. Desde hai 15 días foron obxecto de máis de media dúcia de atracos, un deles con arma branca, en que resultou ferida unha taxista que debeu ser atendida nun centro sanitario. A última compañeira que foi quen recibiu esa desgraciada incidencia, pois unha navallada así, sufriu un corte, unha lesión na cara, non? Xa non sei como tratar este tema, porque me parece horripilante que teñamos que estar sufrindo este clase de agresións en pleno siglo XXI. O atracador é sempre o mesmo, un home que mide 1,80, ten barba e rolda os 35 anos. Adoita coller os taxis en sitios céntricos. No Calvario, unha parada dos grandes almacéns da Gran Vía. O seu destino é sempre o mesmo, as inmediacións da Avenida de Madrid. Policía Nacional e local están alertadas, pero a Asociación Elite do Taxi Vigués está levando unha importante traballo de autoprotección. Nas carreiras sensibles, algúns taxistas van escoltados por outros 2 vehículos. Nos queramos un protocolo de actuación, é dicir, algo que nos brinde seguridade a nós mesmos, para actuar ca maior rapidez posible no caso de que o compañeiro sufra algún tipo de evidencia de atraco, non? Sospeitoso, el vai atrás deles, oye, perdeu, eu Carlos o outro día, polo que eu mirei, perdeu moito tempo de traballo. Parece que van 2 coches escoba. 2, 3, 4, depende, os que estén en zona. No, fano moi ben. Carlos é moi eficiente, non? Tamén suxeriron o Concello que non lles obrigue a levar cambio de 50 euros para previr os roubos e non son de todo partidarios de que se implemente o dereito de admisión porque son un servizo público. Hai 30 anos instaláronse mamparas nos taxis de Vigo, pero os actuais vehículos son incompatibles. Algúns taxistas prefiren non estar separados do cliente. Un botón do pánico conectado coa policía ou poñer cámaras nos vehículos poderían ser as solucións. Na Coruña celebrouse a segunda sesión do xuízo contra o loteiro acusado de quedar coa primitiva premiada con 4,7 millóns de euros. Estaba previsto escoitar 10 das 32 testemunhas que acudirán a despexear todas as incógnitas. Reyes.
Sí, esta mañá un dos loteiros da administración do Centro Comercial de Alfonso Molina, que foi onde se selou a primitiva millonaria, contou que un dos dous reclamantes se achegou ata en 3 ocasións ao despacho para asegurar que ese boleto era seu e que alguén se quedou con el. Manifestou tamén que o que daquela no 2012 era delegado provincial de loterías e que agora senta no banco dos acusados, Miguel Reija, chamou a súa muller, que era a propietaria da administración de loterías, para pedirlle que non o volvese a chamar por teléfono por este caso, porque a primitiva xa estaba cobrada. Porén, pouco despois, el mesmo, Miguel Reija, achegouse coa policía a este despacho de Alfonso Molina para recoller pegadas e foi aí cando descubriron que os 4,7 millóns de euros da primitiva aínda estaban sen cobrar. O primeiro en testificar nesta segunda sesión do xuízo foi o loteiro que en xuño de 2012 selou a primitiva millonaria. Contou que foi Miguel Reija, un dos agora investigados, quen os chamou para anunciarlles o premio. De alí a 2 semanas, segundo relatou, achegouse á administración unha señora preguntando se xa se cobrara porque a súa nai perdera o boleto. Mi señora habla con el delegado. ¿Con Miguel Reija? Sí. ¿Y qué le dice? Pues que la primitiva que ya estaba liquidada. Y usted en declaración judicial que presentó ante el juzgado de instrucción número 7 dijo que su mujer le dijo que el delegado le había dicho: Mercedes, no me llames más por este tema, la primitiva ya está cobrada. ¿Es así? Sí, sí. Detallou tamén que o primeiro reclamante do boleto gañador acudiu ata en 3 ocasións á súa administración de Alfonso Molina insistindo en que o premio era seu e que se quedaran con el. Declarou tamén o que, no momento dos feitos, era director de negocios da Sociedade Estatal de Loterías e Apostas do Estado. Afirmou que Miguel Reija, o delegado provincial de loterías naquel entón, informounos de que o seu irmán atopara a primitiva premiada no seu despacho de San Agustín, malia que non precisou ningún tipo de detalle. E asegurou que presupuxeron veracidade en quen atopou o boleto porque podería telo cobrado. Entendín, dixo, que había unha postura honesta na devolución do resguardo. Está previsto que o xuízo continúe mañá coa declaración de 11 testemuñas, entre elas 4 axentes da Policía Nacional. O Concello de Vilaboa está a alertar a través das súas redes sociais dun intento de calote a través de chamadas telefónicas. Semella que alguén intenta facerse pasar por persoal municipal para pedir cartos por entregar documentación e lanzan unha advertencia clara. Dende o Concello non solicitan ingresos por este tipo de trámite. Desde o Concello de Vilaboa lanzan unha alerta alta e clara aos veciños. Non reclaman cartos por entregar ningún tipo de documentación, nin eles, nin ningunha entidade municipal. Calquer tipo de chamada que as administracións non pedimos cartos por entregar documentación. Non tos fago extensivo a calquer outro concello, outro tipo de administración, porque a xente a veces en confianza, porque pode pensar que teñen que, porque a mellor si coincide, non, que alguén estea facendo un tipo de trámite de xestión e que a mellor necesitan pagar, non? Entón, o que buscan é xente que teñen certa inocencia a hora destes temas, pois evitar que caian neste tipo de estafas. E mandan esta advertencia despois de teren constancia dun intento de calote a unha veciña. Foi ela precisamente quen deu a voz de alarma. Si, onde unha veciña puxose en contacto co Policía Municipal para advertirlle desa situación, non? Que alguén había chamado para que lle tiña que entregar unha información, unha documentación do Concello, pero que tiña que pagar unha cantidade de cartos por esa documentación, cousa que obviamente nin era certa, era totalmente falso. Así que actuaron de inmediato avisando aos veciños a través das redes sociais para pôr no seu coñecemento o que estaba a suceder. Aí foi onde nos entendíamos que era a maior maneira de chegar antes a toda a veciñanza. De feito, así foi que tuvo un impacto importante en a xente, alguén nos preguntou se era así, para ver como había sido, un pouco para tamén ter máis información. Nos quedamos ben tranquilos, que isto foi unha situación que pasa de vez en cando, calquer tipo destas estafas que cada vez hai máis, tanto por teléfono como por internet, e o que único pedimos é prudencia e que de calquera dúda sempre se poña en contacto con nós para aclaracións. Alertan desas chamadas telefónicas en que alguén se fai pasar por persoal municipal para pedir cartos pola entrega de documentación. Queren deixar claro que nunca solicitan ingresos por estes trámites. Os ocupantes ilegais dunha casa en Neda teñen moi preocupada a veciñanza da zona, segundo din, conviven a diario con roubos e ameazas. Xoel.
Sí, de feito son xa varios os veciños que denuncian eses roubos, tamén a falta de seguridade e mesmo os trapicheos con droga, e o epicentro está neste inmoble que teño ás miñas costas no barrio de Xuvia, pero tamén nun punto de venda de drogas localizado nesta mesma zona. Os veciños denuncian precisamente que este tipo de delitos son cada vez máis frecuentes. De feito, durante esta fin de semana a Garda Civil interceptou a un home e unha muller, os dous ocupas desta propiedade, logo de intentar roubar en distintos garaxes desta zona. O home mesmo resultou detido, malia que posteriormente quedou en liberdade con cargos. E a este suceso hai que sumar outro acontecido tamén durante o domingo nese punto de venda de drogas, cando un home era detido logo de intentar agredir físicamente, tamén de ameazar con cortar as tripas a un home e a súa muller. Os roubos nunca son bons, pero o que menos contaba é o que aquí por Neda, que nunca pasou nada, sempre estaban as portas abertas. Habrá que ter precaución, por si acaso, porque din que andan roubando, entonces non o sei. Imos xa con esa praga de ratas que ten moi preocupados os veciños da zona de Vilariño, na parroquia do Ío, en Cangas. Os roedores colonizaron o río e transitan libremente polas inmediacións preto das vivendas e de locais de hostalería. Non se ocultan nin se arredan ante a presenza da cámara, mesmo semella que aproveitan o foco para deixarse ver con toda naturalidade. Hai unha plaga delas porque son ratos así de grandes. Agora hai unha colonia aquí, e andan por todo o río, claro. Hasta se tiran ajo e todo. E hai túneles e teñen aquí montado un espectáculo, a xente queda parva. Muita rata. Vosotros se poner ali e esperar un poquito e pasa mucha. Algúns apuntan a ubicación dun colector de lixo a carón do regato como o punto orixinal de infección. Un contenedor da basura e foron todas para aí. Retiraron o contenedor, agora non teñen a donde ir e buscan por donde sea. De basura tiñan tuneado todo por abaixo e para jabear o carallo do contenedor. Sí, era unha pasada. Aínda que o contenedor xa foi retirado do lugar, as ratas colonizaron todo o leito fluvial, facendo os niños nas marxes e mesmo entre as pedras do muro que canaliza o río. Inzaron de tal xeito que os veciños deben protexer as vivendas e os negocios. Non sei que temos que estar coas ventanas cerradas, porque as ratas, o nido de ratas que hai ali abaixo no río, como deixamos algunha ventana aberta e non estemos na habitación, cólanse para dentro. Os tomates comemos. Cando están maduros, veñen aquí e arrasan. Eu estou botando veneno, pero non fago nada. Son evidentes os riscos que a súa presenza ten para a saúde das persoas e tamén da fauna da zona. Barro no restaurante e miro que é muita rata. O chefe comprou uma tela para vedar uma parte que está aberta para não entrar rato no restaurante. Penso que há que arreglar as coisas, não? Creo que é máis as culebras, não? Tamén, porque hai culebras tamén, claro, dicen que es comen as crías. Os afectados reclaman ás autoridades unha actuación contundente cos métodos máis eficaces para conter a praga antes de que sexa incontrolable. Hai preocupación entre os gandeiros pola ameaza dos lobos en plena época de parto. A pasada fin de semana mataron este becerro nunha explotación de Castromil, na Mezquita. O gandeiro decatouse nada máis chegar polo comportamento das vacas. Os mastíns localizaron o cadáver. Só lle deixaron a cabeza, polo que deduce que foi atacado por varios animais. O gando está asegurado, pero as axudas, di, non cobren as perdas. Está a favor da protección do lobo, pero lamenta que todo o peso recae sobre os gandeiros. E hai polvos e se non miren o tamaño deste que mercaron nun restaurante de Triacastela. O habitual é que o capturado nas costas galegas non supere de media os 2,5 kg, pero este exemplar superaba nada menos que os 14 kilos. O enorme tamaño do cefalópodo foi unha gran sorpresa tamén para eles. Xa viña nunha caixa de conxelados e non souberon das súas dimensións ata que o quixeron cociñar. 1,80 m de longo, máis que moitas persoas. E vexan o tamaño das ventosas máis grandes que con 3 case vai xa cheo o prato de ración. El 11-11-4, Feria 0,25, si no me falla la memoria que es lo que me han dicho, 5.000 al metro durante 20 años y 300.000 al contado, a tocateja. Estupendo, unha barbaridade de cartos. Dous camións bateron frontolateralmente a primeira hora desta mañá en Sigüeiro, no concello de Oroso. O accidente produciuse na Nacional 550, a entrada da localidade.
Un camión que circulaba en sentido Coruña invadiu o carril contrario e impactou contra outro que ia cara a Santiago. Por sorte non houbo feridos, o accidente obrigou a cortar un carril algo menos dunha hora, provocando retencións importantes. En canto os camións se retiraron da estrada a unha zona de estacionamento, xa se puido restablecer o tráfico. En Pontevedra comezaron as obras de demolición do edificio que ardera o pasado verán na rúa Marqués de Riestra. Uns traballos que afectarán o tráfico e a circulación nunha das vías máis transitadas do centro da cidade. En 2 semanas este edificio no número 4 da rúa Marqués de Riestra quedará pro recordo. Comezaron os traballos de demolición despois de que un incendio afectara fatalmente a súa estrutura o pasado 8 de xullo. Xa levo bastante tempo con eso así, xa era hora tamén de que, claro, sobre todo esta acera interrumpida, que eran cascallos, pois xa era o tempo. Es hora de que lo arreglen y que lo arreglen bien y que hagan un edificio bonito. Porque a mí se me extrañaba mirar aí este garaje todo limpio e todo aquel lado, e eu, sin techo, sin tella. Que xa está moi destrozado, dá moita peniña desde que foi o incendio. Foi o verán pasado de madrugada. O incendio podería ter a súa orixe nunha candea que prendeu nun dos cuartos do segundo andar. As lapas estenderonse rapidamente, pero non houbo vítimas nin feridos. 18 veciños do inmoble e dos edificios lindeiros tiveron que ser desaloxados e os baixos comerciais resultaron seriamente afectados. Da mágoa porque a estrutura e a verdade que é a nosa sella de identidade, no? Estes edificios antigos que queden así, pero non sei exactamente como que solución se lle vai dar, pero estamos agardando. As obras, condicionadas por patrimonio, afectarán o tráfico nunha rúa moi transitada por peóns e coches. Isto é unha calle de moito tráfico, de moita xente que pasa, e lógicamente, pois, pode caer un cascallo na cabeza a calquera. Está previsto que as obras se prolonguen durante 2 semanas en que o tráfico neste tramo sufrirá cortes e limitacións entre as 9 da mañá e as 7 da tarde. As obras traen de cabeza os ourensáns. Simultaneamente varios arranxos se suceden na capital. Na rúa Alejandro Pedrosa levan 6 meses de atraso e na Avenida de Portugal continúan paralizadas, ocasionando prexuizos importantes. Onde sí están máis preto de acabar é en Penatrevinca, onde hoxe abriu a circulación un carril. 2 meses e medio despois, o tráfico volveu á rúa Penatrevinca de Ourense. Foi o 27 de xaneiro cando o temporal propiciou unha grande fochanca e tras as obras de emerxencia, que continúan, abriuse hoxe un carril. En sentido centro da cidade segue sendo preciso coller un desvío agás o transporte público. Tería que estar aberto todo, creo eu. Mira os negocios todos como están por aquí. Pareceme perfecto que acaben canto antes. El tráfico está un poco mejor y ya podemos pasear también a las personas discapacitadas, porque antes había aquí mucho barullo. Outras obras no barrio do 21 na rúa Alejandro Pedroso continúan despois de 14 meses. De algún treito a remodelación de beirarrúas, asfalto mobiliario urbano rematou, pero outro permanece bloqueado. Bueno, porque cortan a calle, que se cambian de sentido cando podes, pero de momento non teño problema, saco pouco coche. Hay que dejarlo fuera en la calle, como hubo aquí, bueno, la señora que es propietaria de este local, que tiene el garaje ahí, pues tenía que dejarlo, le ponían una nota, eso sí. Os de que poden salir todos os desta acera. Os da risa que van deixando o sitio, non poden quitar, non sair un día ou dous. Por aquí non se pode baixar. Entonces, tens que dar a volta por a Avenida de Santiago. O polvo cocina é muchísimo. Cuando choveu algo, entonces parou, porque senón, como queda moito polvo, pasa o coche. Bota para baixo unha polvoeira que non se ve. Segundo os prazos anunciados, a obra leva medio ano de atraso. Moitas molestias, claro que afecta ao barrio, pero hai que aguantar. Claro que molesta, pero as obras molestan. O que pasa que a xente, se lle faz obras, protestan porque lle faz obras, se non lle faz, protestan porque non lle faz. Que aguantalo, porque as obras é o que teñen. Cuanto máis pronto as terminen, mellor. O punto máis conflitivo é agora a Avenida de Portugal, coas obras paradas hai máis dun mes por desavinzas entre o Concello de Ourense e a empresa. Esta rúa é un perigoso carreiro de obstáculos que mantén indignados a veciñanza e os numerosos comerciantes. 1,5 millón de euros, repartido ademais en soldos de 5.000 euros ao mes para non perder a cabeza. É o premio que deixou o sorteo da 11 esta fin de semana en Sada. De momento,
Non hai rastro da persoa agraciada, pero a noticia correu como a pólvora pola vida. Búscase millonario en Sada. Caeu aquí un premio dos gordos da ONCE. O que tocara é estupendo, unha barbaridade de cartos. Madre mía, pero que en serio que lle tocaron? Non sei a quen lle tocaría. É difícil encontrarlo, Máis doado é atopar o que vendeu o boleto agraciado. Foi Alfonso, o máis famoso de Sada esta mañá. Cago un autógrafo, Aquí las noticias corren, Entereime esta mañán e digo, ai, tiño que ir a Senteil. A mí non me tocou, pero é unha alegría por el. Leva 23 anos na ONCE e ten clientela fiel en Sada. Como é tempada baixa de turistas, cree que foi alguén da zona a quen lle vendeu o venres coa máquina o boleto premiado o sábado. El 11-11-4, Feria 025, si no me falla la memoria que es lo que me han dicho, 5.000 al metro durante 20 años y 300.000 al contado, a tocateja. 1,5 millón de euros que nin sabe a quen lle tocaron, nin tampouco o diría de sabelo. De momento, di que nin notou que subiran as vendas. El efecto llamada que me dice todo el mundo y tal, que pueda hacer que la gente venga, oye, vamos a ver dónde está Alfonso que ha tocado cupón y a ver si nos da a nosotros el cupón. Sí, es posible que el efecto llamada haga efecto y suban las ventas, pero a día de hoy... Pois a día de hoxe, movemento tiña. A ver se me das algo, porque he dicho un premiazo, a ver se me das a mí algo. Toca seguir probando sorte a ver se a boa man de Alfonso repite fortuna. A dona dunha libraría da Coruña levou un bo susto cando as baldosas do chan comezaron a estalar e levantarse sen motivo aparente. Agora deberá afrontar unha obra que non lle cobre o seguro. Di que dende a aseguradora atribúen os danos a un posible fallo estrutural de asentamento do edificio. Nos próximos meses, Elena terá que facer fronte a unhas obras que non tiña previstas, repoñer por completo as baldosas no chan da súa libraría. Ya no es eso, es el trabajo que da porque hay que desmontar toda la tienda, recoger todo, volver a hacer el suelo y volver a colocar todo. A desfeita ocorreu fai unhas semanas. Estaba a piques de pechar o seu negocio ao mediodía e sorprendeu un estrondo. Y oí un ruido fuerte como un petardo y entonces vi que había polvillo ambiente en el local y que una caja se movía un poco. En principio pensé que era la caja la que estaba explotando, pero ya de repente las losetas se levantaron y fueron como un efecto dominó hacia el final de la tienda y nada, quedó como si fuera un tejado, toda la tienda de arriba, delante a atrás y después empezó de izquierda a derecha. Entonces se levantó todo y claro, yo me asusté porque oías los ruidos y seguías oyendo petarditos pequeños que era cuando iban estallando otras losetas de alrededor. Xunto co seu irmán comprobaron os locais lindeiros, pero o incidente só afectara á libraría. Logo si descubriron episodios similares ocorridos tempo atrás noutras vivendas de edificios próximos. Al final de la manzana, en otro edificio, a una persona sí le pasó. Primero le cayeron los azulejos y a los 15 días le pasó exactamente lo mismo que a mí en el suelo. Mais a segunda sorpresa estaba por chegar. Foi cando comunicou a incidencia á súa compañía de seguros. El día siguiente ya nos dijo el seguro que bueno, que eso que no nos lo cubrían, que era por movimientos estructurales del edificio, suponiendo que sea eso, claro. Leva máis de 30 anos neste local. Di que esta reforma imprevista non lle impedirá seguir atendendo a súa clientela a diario. Levan meses ocultos e protegidos e agora vai chegando o momento de que saian á luz. Falamos dos pés e hai que preparar ben esa transición para evitar patoloxías. Dende a hixiene ata a protección solar ou o calzado, os especialistas en pés dan consellos para coidalos e lucilos sans durante todo o verán. Puxémolos ao abrigo no outono e agora cando chega o momento de sacar os pés a relucir, convén ir adaptándoos progresivamente aos novos hábitos. Como na roupa, iremos alixeirando capas e buscando opcións máis frescas para vestir os pés, pero todo con cabeza. Se fai moito calor, pois haberá que cambiar calcetíns, cambiar calzado moitas veces, utilizar un calzado un pouco máis fresco, mellor, esa lóxica, non, de decir, imos sacando capiñas. E non abusar dese calzado, non? É dicir, se o mellor fai moito calor e tal, pois poñelo un tempo e non utilizar un calzado para camiñar moito tempo como pode ser unha sandalia, non? Por moita calor que vaya, nada de calzar chanquetas da mañá á noite. As chanclas, se fai calor, se o pé sudou, vai a resbalar o pé.
Si non ten boa suxección, eso vai nos a cambiar a forma de pisar. E ademais o chancleteo, o golpeteo nos talóns, todos vamos a ter esos talóns máis agrietados, que se ponen tremendos, non? Entonces, e os dedos, ademais, engarran. Iso sí, as chaquetas hai que usalas sempre, pero que están pensadas en zonas de uso común. Sobre todo para previr enfermedades contagiosas, non? É dicir, nunha ducha pública que compartimos todos, pois evidentemente non podemos estar descalzos aí. E para detectar problemas é esencial poder ver as unllas, por iso, se se queren pintar, mellor cun esmalte de quita e pon. Aparecen sorpresas despois das pinturas de tempo, non? Aparece fungos moitas veces, aparece unha uña deteriorada, moitas veces non somos conscientes de que un calzado nos rozou e esa uña está ferida debaixo, non? Bueno, eu recomendaría uns diñas respirando e logo, se se quere volver a pintar, pois, bueno, non é aconsellable, pero vamos. Recomenda unha rutina que non falla, hixiene diaria, secado minucioso, hidratación e, cando os pés vayan ao aire, protección solar. Os especialistas lembran que os pés hai que coidalos en todas as estacións e propoñen mínimo unha revisión anual en consulta. Ata aquí o Galicia Noticias deste martes, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas pola compañía, que teñan unha moi feliz tarde.